Benvidas e benvidos ás Ondas Orei. Hoxe temos con nós a unha invitada moi especial, Carmen Durán. Carmen Durán é profesora de vocación e ha dedicado grande da súa vida á educación acompañando a varias xeracións de xóvenes dentro e fora das aulas. Pero o seu compromiso non termina aí. Ademais da súa labor de docente, Carmen está profundamente implicada na lucha social contra o narcotráfico, formando parte dunha asociación. Ao largo desta entrevista, falaremos da súa vida personal e profesional, da evolución do narcotráfico antes e agora, e do papel da educación e o sistema educativo, dos dereitos humanos e de os restos actuales da nosa democracia, como as fake news ou o discurso do odio, ou a importancia da memoria histórica. Carmen, moitas gracias por estar hoxe con nós. Para empezar, nos gustaría conocerte un pouco mellor. Para entonces poderías contar con todos. Quen é Carmen Durán? Bueno, pois algo xo dixechedes. Eu son unha ciudadana natural de Cambados e filla do mar e da terra. Digo isto porque miña nai era de Barrantes, mellor de San Martiño, e entonces de aí eu desenvolvime no mundo do agro, dos animales, da vida na naturaleza e tamén do mar porque papá e meus abuelos paternos son de Cambados, son do mundo do mar e meu pai era un apasionado do mundo do mar, non? E todo da vida. E, bueno, eu fundamentalmente vivín estas ilusións, tanto de mamá como de papá, de meus avós, e de ir de aquí para ali, non? De feito, eu creo que eso que foi algo fijísimo que determinou a miña vida. Bueno, pues yo quería preguntarte que si en tu familia alguien te dio como una inspiración o algo para ser profesora y todo lo que fuiste esos años. Que va, non sei, vamos, a verdade é que eu xogaba as casiñas coas banquetas e xogaba a ser a profe. E non sei, tamén as referencias, non? Pois o estar a gusto nas clases pode ser que te induza a isto. Non sei, porque lexín desde sempre. As profesións que tes máis próximas tamén te influyen, de aí a importancia de que se visibilicen o que fan as mulleres e os homes próximos a ti e de outros mundos. Ahora é máis fácil, porque eu pensade que cando eu empecé a ir á escola aos 3 anos e cando xogaba pois, con 4, con 5, con 6 a ser a profe, pois non existía televisión, polo tanto o espectro visual era máis limitado e supoño que iso influiu. Cando xa me fun, porque eu fume moi pronto, estuve aquí nunha escola de infantil que eu creo que pasou medio Cambados por esa escola. Despois fume a Barrante, a San Martiño con meus avós porque querían que estuvera ali e tiña 4 anos e pico e entonces non era, a escolaridade era diferente, non se entraba non se podía ir á escola oficial, pública. Pero a profe era conocida de miña avó, entonces mirar que grande era que me tiñan que levar, non? Era, vamos, unha nena pequena. E ali, pois, bueno, pois xoguei moitísimo. A idea que teño sempre era de que terminaba pronto de fazer as cousas de clase e que me gustaba moito e marchaba por recreo. Eso era... e xogaba, sempre me acordo de estar xogando. E fixen sempre collín o terminar dunha época e o inicio de outra, sempre estuve aí na cresta da ola e nunca me deixou caer, non? Porque aquí estou. Entonces, cando eu tiña 8 anos, que os brans pasabas na casa dos abuelos e tamén o curso, pois miña abuela, unha muller moi especial, moi inteligente, moi especialísima, moi guapísima e moi elegante, pois dixo que pola calle que non me quería ver e meteume nunha clase destas particulares, dunha profe que era amiga de miña nai. Eu ainda vive
paso, desde que faltan meus pais, os primeiros de ano pasos con ela, vive en Barrantes aínda. E bueno, pois esa era quedeime xa no curso, porque como non era obligatorio ir á escuela, supoño que quedei por eso, eu non, eso sí que non sei. Pero ao quedarme, con 8 anos, bueno, pois esa profe falaba con mamá e dicille que eu era moi atenta e moi boa alumna, e bueno, a mí gustaba na escuela, pasaba ben, e despois xogaba, pois máis. E entonces aí cambiou a lei e tuve que fixen algo que se chama ingreso, facer o ingreso para estudiar, non? Sí. E tiñamos un libro especial que non teño, que me gustaría telo. Bueno, eu fun a ingreso, ainda non tiña 10 anos. E teño que dicilo, porque agora, como son maior, pois non me importa, non me dá vergonza dicilo, non? E de esa escuela empezamos 10, solo terminei eu. E outro un chico que tamén fixo profesorado, que a muller estuvo traballando aquí, e fomos os dous nese examen de ingreso, que foi diferente, que era 3 días, e eu facía o examen no Valle Inclán, en Pontevedra, o examen que me correspondía, e acababa rápido para ir a xogar. Gustábame moito, porque entraba por unha porta, xogaba escondite, salíamos pola outra. E foron 3 días, que foi iniciouse con nós esa forma. E nese examen, e durante esos 3 días, o resultado foi que na provincia de Pontevedra eu fui a nota máxima e máis o outro compañeiro, é dicir, da escola esa de Barrantes, fomos os dous as notas máximas, que naquele momento daba vergonza decir, pero ahora non. E despois empezabas o bachiller, o que hoxe equivaldría a primeiro deso, vale? Sí. E entonces empezámoslo por libre. Ali había unha academia nun sitio horrible. Horrible, dijo, porque era feo, era triste, bueno. E eran 2 profesores e dicían que un era que lle sacaran as clases. Eu non entendía nada daquilo, non sabía. Eu iba a clase, xogaba, bueno, eso foi primeiro de bachiller, e despois, bueno, pois unha noticia moi importante na nosa vida foi que eu son de 4 a irmán maior e éramos 3 mulleres e naceu un home. E entonces eu, que estaba máis en Barrantes, pois vin andando a velo. E cando cheguei aquí á casa de mamá e papá, mamá quedou asustada, como ves? E os abuelos en onde están? Non, vin sola a ver o neno. E bueno, entonces xa mamá dixo, isto non pode ser. E dixenlle a profe que tiña un irmanciño e dixo, pois, ti e máis Juan, os padriños, que non podíamos con neno. Éramos, el tiña 12 ou 10. Bueno, entonces fixen aquí segundo de bachiller, noutra academia, que se chamaba Nazario, moi famosa, que gracias a esas academias, pois, moita xente estudiou. Pero miñas primas estaban en Santiago. E eu a Santiago fora con papá e con mamá, porque o contexto dos anos 62 era que Cambados non tiña ningún instituto, non había colexios. No. Non. Había aulas de profesores e profesoras expandidas. Había unha na calle Hospital, outra en Santomé, outra en Feciñáns. Eran as das mulleres. Eu xa non acordín as dos homes, que creo que estaban, sí, en xunta a iglesia. Pero eu deso non me acordo. Porque eu quería ir a estudiar a Santiago. A verdade é que non era consciente do que significaba todo eso, pero como as miñas amigas decían que querían ir, e miñas primas estaban, pois eu tamén. E claro, pois, meus pais decidiron que sí. ¿Con cuántos años fuiste? Pois tiña 12. 12 años? 12. E, sí, e fume para Santiago interna.
que eu onte cando pensaba, seguro que vos non sabedes o que é un internado, pois era un colexio seglar. Que Seglar, seglar? que quere dicir eso? Pois quere dicir que non era de monxes, non tiña confesionalidade religiosa. Nese momento, pensar que estábamos na posguerra. Digo vos que eu non era consciente nin da guerra, nin da posguerra, nin de que significaba todo eso, na que estaba contento coa miña vida, pero non, nin se falaba da guerra, solo escoitaba que o abuelo fora á guerra e que se viñera. Pero nadie, decían, en Zaragoza, pero deso non se falaba, eu tampouco preguntaba. Pero sí, con 12 anos, papá e mamá responderon a miña solicitude de ir para Santiago nese colexio que estaban xa algunhas das miñas primas, pero que xa eran maiores, unha xa terminaba, xa iba a ser profe, outra, bueno, estaban todas, non estaban comigo, non? E os dous leváronme, estou falando que ano sería, pois o 63, o 64, por aí. E tiñamos que levar colchón, sábanas, como un equipo de roupa e de toallas e non sei quanto. Bueno, eu iba porque me levaban, claro. E os dous me levaron. Pero quero resaltar que foi papá e mamá os que tomaron a decisión e que me explicaron que me levaban moi contenta porque eu quería ir e que entonces iban a cumplir os meus intereses e a miña ilusión, pero que tiña que ter en conta unha cousa. E era que eso costaba cartos, eso era un colegio privado e que non importaba, que eles iban a traballar un pouco máis e que para ter eses cartos, para que eu pudera estar ali e estuvera contenta, pero tiña que ser responsable e tiña que estudiar e que tiña que probar Claro, tú sentías esa presión, ¿no? ¿Qué? Sentías una presión aí por... Eu non era consciente desa presión. Eu falábame, eu a sentía, era consciente, porque papá nunha libreta paisada que eu comprei outro día parecida, recordando a que me encantaría tela, explicoume o que el ganaba. Papá, en aquel momento, pois tiña un barco, era patrón de pesca e de litoral, e mamá tiña unha tienda. Entonces, o que ganaban, o que gastaban, e que iban a gastar un pouco máis. Entonces, eso é verdade que me fixo responsable, pero non era eu tan consciente da trascendencia. Nunha peza que tuvo importancia no colexio, que entonces era terceiro xa de bachiller, eu cheguei, o curso empezaba en outubro, despois do Pilar. Cando falan agora do profesorado, que temos moitas vacacións, vamos, o curso nos institutos, porque os institutos era enseñanza pública e os colexios seguían as pautas da pública, empezaban o 13 de outubro, despois do Pilar. Pero eu, debido a que tuven que facer, que había que facer ese equipo que había que levar, de colchón, sábanas, ainda teño todo eso, colchón non, pero sábanas sí, con número 295, pois cheguei un pouco máis tarde e encontrei unha clase, éramos de mulleres, solo, e encontrei a unha compañeira que cando díronnos as notas, nada máis chegar, pois cada mes daban as notas, eu suspendín dúas e preguntei a ela, o sea, isto debía ser eu entre o 19 de outubro, debía ser como a principios de noviembre e elas estaban desde o 13 e preguntei a ela se aprobara e díxome, claro, a que veño eu aquí. E a verdade que miña nai é panadeira, levántase pola noite para que
eu poida estar aquí. E entón a mí sí que me recordou o que me habían dito papá e mamá, non? E, bueno, pois eso foi un inicio moi favorable de rodearme de amigas que eran responsables, estudiosas, e eu percibía no internado que aquelas alumnas que aprobaban cada mes, variou o sistema de darnos as notas, variou, pero cando era cada mes e despois igual, non? Aquelas alumnas que eran responsables, que aprobaban, que estaban atentas, que cumplían as normas, pois eran como mellor vistas. E iso aprendino rápido. Ali estuve 3 anos, para libros dá todo aquilo, que é moi interesante, eu non teño mal recordo. E despois, por unha razón que as miñas primas que eran maiores e outras que xa maiores me refiero que salían, porque o colexio tiña o internado e tiña unha residencia, en donde o coxe sería pois, unha residencia de estudiantes, non? Sí. Un colexio maior, por exemplo. E non sei que problema tuveron coa dirección e acordaron irse todas e entonces eu pedinlle a meus pais se tamén me iba, non? Ainda que eu non era maior, eu estudiaba eu fixen ali terceiro de bachiller, cuarto e quinto de bachiller. E había que salir ao externado, o sea, había que pedir unha plaza fora, eso era moi forte. Pero mamá, que me escoitou, e a nai de outras amigas, dixeron, bueno, teñen que ser moi responsables, porque con 15 anos en Santiago, externas, solas. E eu prometíñe que iba a ser responsable. De feito, fun ao Rosalía Castro, o Instituto Rosalía Castro, tamén solo de mulleres, solo había un instituto en Santiago. Claro, en esos tiempos siempre se dividía por géneros las clases, Sí, ¿no? sí. Y para estudiar como profesora, o sea, ¿no era diferente en tus tiempos o más complejo llegar a ser profesora que en estos? En plan, ¿no crees que cambiaron los tiempos, que ahora está mejor visto que una mujer trabaje más de lo que quiere que los temas que se decía antes de las mujeres? Eu nunca vivín eso. Tú No. siempre tuviste la facilidad para... Toda. Para nada. Por eso o contexto en donde te desarrollas, por eso dixen que era filla da terra e do mar e que me movía moito e que papá e mamá me escoitaban, nos escoitaban e que se relacionaban con outra xente e viaxaban porque papá cando comprou o barco, pois se marchou ele nunha moto polo norte e mamá iban moito a Portugal. Quero dicir que eu creo que todo eso determina a vida dunha persona. E cando eu me fun para Santiago, miñas irmás xa viñan detrás, porque nos vamos pouco, e recordo que a mamá, que tiña tienda, e era unha tienda destas, pois que había un pouco de todo, fundamentalmente tamén viñan homes porque eran onde se pagaba os mariñeiros que iban no barco con papá. E entonces tiña boviño, disque, e iba de todo. E un señor, que eu despois conocín, que era o pai duns amigos, dixolle, felicitouna, no? Dixo, me entereime de que mandabas que mandabades para o colexio que ven que estudien. E miña nai dixo, é o que van facer? As mulleres teñen que estar máis preparadas que todos, porque son as que están máis cos fillos, as que teñen que saber máis de todo, eso non se duda. O sea, que eu esa presión non a vivín, non. Ao contrario, promoveron que estudiara papá. Cando me deixou no internado, e la máis mamá, díxome que era moi importante estudiar. Eso foi papá. Díxome, quedamos encantados de que estudies, porque as persoas que estudian pois saben máis e teñen a posibilidade de vivir mellor. E
E non te olvides nunca que, ademais, cando se vive mellor, hai que traballar por un mundo mellor. Esas frases que me quedaron moi grabadas e creo que foron as que determinaron a miña vida de solidaridade. Ti sentiste moi apoiada polos teus pais, non? Total. En todo. Non solamente en promover que estudiara, que é determinante na vida dunha persona, senón tamén en facilitarme, estimularme, que viaxara, por exemplo, que conocer outra xente, que me relacionara moito. Hombre, na nosa casa, na tienda, pois viñan a cobrar os homes que iban ao mar con papá e a verdade é que era moi plural aquelo, e iso é unha riqueza grandísima, a capacidade de relación, o que escoitas, axuda moito. Moito. Claro, entón tiveste suerte entón cos teus pais. Porque toda. Desde naquela época non todo o mundo marchaba para Santiago como se marcha ahora. Para nada. O sea, teus pais tamén eran uns avanzados, como ti decías. Un voto de confianza deronche. Claro. Pois seguramente. Eu respondín en sexto de bachiller con 15 anos externa, cando din ahora, papá e mamá sempre nos dixeron a todos, non a min, a todos, porque nós somos 4 e os 4 fixemos carreira universitaria, menos unha que fixo ciclos, pero todos tuveron oportunidades de Santiago a Madrid, vale? Toda a oportunidade. Houve unha pregunta que me facíades que agora non me acordo cal era. Podela repetir, de si tuéramos suerte, sí. Sí, eso, si tuveras suerte. Moita. E había en Santiago, pois a verdade é que non, eu creo que nos contábamos. Eu, de feito, a esa generación de personas como papá e mamá, que vos podo citar, no? Que eles viñan de unha época que agora eu considero moi oscura, pero con unha ilusión grandísima para que os fillos estudiaran. A razón de... Eu creo que eran super responsables de decidir pois formar unha vida, como dicía mamá. Eu decidín formar unha vida con teu pai, eu casado, casa quere. Eu era filla única e non quería quedar na casa dos pais e tiña unha casa grande. Non. Xo nós emprendemos unha vida, levámola adiante e temos que ser moi responsables, e para esa ilusión de que os fillos e as fillas estudiaran e que tuveran unha independencia económica, eu eso escoiteino xa con miña abuela. Estuve máis coa materna que coa paterna, pero miña abuela paterna foi unha das primeiras mulleres armadoras de Cambados, o sea que basta alivianar algo. Pues yo te quería preguntar más por tu época cuando fuiste profesora en ese instituto, que con cuántos años empezaste a ser profesora y... Vamos a ver, eu elexín facer magisterio porque me gustaba, porque me parecía que era o mismo que a vida, non? Profesorado. E tiña profesores, sempre vas imitando, como os dicía antes, a profesores. Entonces, fui a primeira xeración do Plan 67. E terminei. Naquel ano estuve enferma, no ano que terminei, polo tanto non puden seguir moito regularmente o terminar magisterio e facer oposición para ser do ensino público. Eso estamos situando nos anos 70. E despois eu empecé, bueno, como que sería ahora un máster sobre socioloxía da educación, porque facendo magisterio sempre tes golpes de suerte en donde, bueno, pois tamén vivía moito na rúa. Esa forma de estar externa era conocer, e era unha época pois tamén moi convulsiva, inda que eu non era consciente que vivíamos no final dunha ditadura. Algo nos iban dicindo algúns profesores.
Pero eu tocaba guitarra. E entonces, bueno, pero claro, enterábame, non? Entonces fun aprendendo que a importancia dos grupos. E aí descubrín máis a posibilidade de ser unha profe. O que estudiábamos servía para nada. Por eso eu quixen agruparme máis con, por exemplo, penso en pedagogos como Freiné, Paulo Freire, que os escoitei falar deles fora das aulas. Sempre hai algún profesor e profesora que, tanto no bachiller como na carreira, fai cousas diferentes e iso márcate e determínate e faite pensar como te queres situar ti. Eu, cando vía un profesor ou profesora, por exemplo, en sexto de bachiller, tiñemos un tutor que xa nos deixaba elixir temas. Un innovador total. E, además, orientábanos, que ainda hoxe iso non se fai, era orientador profesional. E entonces aprendín de esos grupos paralelos, por eso despois fixen Socioloxía de Educación. Non había Socioloxía en Santiago, pero estaba moi en boga a Facultade de Económicas e Beiras daba clase. Había un profesor de Socioloxía que tamén participaba moito da rúa e daba cursos, grupos, organizou un grupo desa pedagogía de Freiné, un pedagogo para Galicia, e Paulo Freire, que estaba facendo en Brasil unha campaña de alfabetización. Eu de todo iso non era consciente, pero o que decían gustábame. E era unha pedagogía na calle, de que pasaba e que nos explicaban. Por eso sempre creo que abrir os centros, escoitar a xente que rodea os centros de educación, faite máis próximo a unha realidade e responde máis ao que vive xente que é o que lle hai que dar respostas. Despois ti miras para atrás e podes buscar na historia. E era a verdade que me tocou vivir unha época preciosísima, de moita apertura nos centros, de moitas salidas co alumnado, de conocer o entorno, das xentes que rodeaban. A partir do Prestige foi diferente. Xa aí non nos... Eu no Prestige estaba aquí, neste instituto. E xa nos empezaron a dicir que non puxéramos nada nos tablóns de anuncios, puxemos máis e salimos máis. Pero, bueno, sí que cambiou. Eu viví a época da actualización pedagóxica, esa da que vos falo, de saber de outro, da escola nova, da escola que está facendo en Italia, en Francia, no mundo. E foi un momento moi apasionante. E que conste que na nosa zona, esta zona do Salnés, marcou e determinou, agrupouse moita xente, moito profesorado, que queríamos ese tipo de escola. Foi moi interesante. ¿Tú sientes que la educación es mejor ahora mismo o la de hace un tiempo? En plan, porque la educación evolucionó mucho con el paso del tiempo y fueron implementando más tecnología aquí en los institutos y no tanto lo práctico y la teoría. Vamos a ver, eu que son unha apasionada do mundo da educación porque creo que é un determinante básico e da educación pública. A educación pública é a que determina a vida e a convivencia da población, da ciudadanía. Diferente. Non, vamos a ver, hai épocas máis favorables e épocas menos favorables. Papá e mamá decíannos que había que ir cos tempos. E eu creo que esas frases como que os que estudian saben máis e teñen a posibilidade de vivir mellor e traballade despois por un mundo mellor e isto de que hai que ir cos tempos es que me sigue valendo. Que é mellor a educación ahora? Non hai duda que ahora. Eso non teño dúda ninguna. Que a parte pedagóxica, a parte de organización política da educación cambie, e cambiou, nunca para peor, eu creo. Son outros momentos,
tamén depende da cidadanía. Claro, tiene sus cosas buenas, cosas malas tamén. Claro. E eu creo que eu son heredeira, por eso defendo esa memoria desa cidadanía que nos mandou a estudiar. Os Leiro, os Rosita, os Roquiños, etc. Pois que non éramos tantísimos, porque Santiago costaba cartos. E están a Santiago Valle a estudiar. Entonces, creo que, primeiro, era outro momento e ter esa conciencia de que tiñamos que facer un mundo mellor era importante e iso tense que manter. A escola pública que nosos pais que nos mandaron a estudiar fora tuveron que pagar, mellorouse a partir da lei dos 70. E ten que seguir sempre mellorando. E depende tamén da cidadanía. É dicir, se eu aprendo máis, se eu son unha persona que vou co tempo e vou vendo como evoluciona, eu que entrei nunha democracia, teño que ter claro que é unha democracia. Ser activa como cidadanía, como cidadana, e participativa. E a participación exige que cando eu deposito voto teño que conocer que programa me están dicindo que van a levar a cabo e exigilo en grupos. É importante prepararse individualmente, pero non prepararse cando estamos estudiando. Sempre. Ir co tempo quere dicir que eu cada día teño que estar preparada do que me exige e do que debo dar como persona adulta e preparada o que me exige o meu entorno. Prepararme eu e agruparme porque aprendo dos outros e outras e xuntos somos capaces de que exigirlle aos nosos representantes, que sean quen sean, dos partidos que sean, que cumplan e que tamén sean responsables. Cada día. E entonces, esas políticas educativas, somos responsables os ciudadanos e ciudadanas tamén de que sean mellores. Exigir, ir co tempo. É boa tecnoloxía? Maravilloso, pero para usar favorablemente. Por eso eu creo que nos centros se debe traballar coa tecnoloxía que teñamos, que dispoñemos, punteira, para, entre todos, en equipo, valorar como usala e usala favorablemente. E esos valores intentabas yo transmitir ao teu alumnado Por sempre? suposto. Vamos, eu son así, e así donde estou, son así. Eu ahora veño de Vietnam e de Camboya e no grupo preguntaba tamén como vivían ali, que tipo de educación tiñan, como que sueldo base teñan, porque a xente depende como viva, vai, según o que a mí me educaron, ten que dar a antorcha encendida á seguinte generación, darlle ese mundo mellor. Para algo sabemos máis. Sabemos para compartilo e contentos dar... Vamos, eu estou feliz ahora aquí con que algo do que dixa vos poida valer. Pero tú crees que en esa evolución no hubo... O sea, hubo evolución en la tecnología y tal, pero que no se incrementó más temas como valores y así que se podrían dar en el instituto para los niños que aún se están desarrollando? Os exemplos arrastran. O que o alumnado se fixe nun profesor ou nunha profesora ou no conserje ou na comunidade educativa sempre é determinante o que eu dixa, pero fundamental o que faja. Se eu sou unha boa profesora, se eu tiña 5 minutos, bueno, fun evolucionando tamén, non? Fixen cousas ben e seguramente algunhas mal, seguro, como a vida misma. Pero cando me din conta de que non, ao mellor non escoitaba moito ao alumnado, pois sí, a pedagogía que eu
me preparei fora, despois de terminar a carreira. Eu, cando terminei a carreira, tiña o título para empezar a estudiar, porque os profesores que tiñamos, algúns buenísimos, pero outros nada, cumplían, iban ali, decían o que tiña que decir, seguían o libro e non máis. Pero sempre me encontrei, sempre, desde os 3 anos hasta ahora, xente que facía algo diferente, que abría novos camiños e escoitaba os intereses da población que os rodeaba, e aí está o alumnado tamén, para ver, de buscar un mundo mellor. O profesor e a profesora teñen unha función de abrir esos camiños, pero non é a única na vida do alumnado. O alumnado, desde pequeniños hasta que terminamos e hasta que seguimos, traemos unha carga pois do pai, da nai, dos avós, dos veciños. Por iso é moi importante que a veciñanza tamén se reúna, se conozca, viva. Eu non podo pasar por ao lado dun veciño e non saludalo. E iso falábamos na clase. Sí, cando empezou a tecnoloxía, porque eu funme deste instituto precisamente porque me chamaron, debido á pedagogía que levaba, para poñer en funcionamento unha fundación internacional Baltasar Garzón, que ten como obxectivos a divulgación dos dereitos humanos e a xusticia próxima e universal. Entonces, esa pedagogía hai que iniciala e por iso tiñamos 5 minutos de escoita e despois, porque eu procedo do magisterio. Primeiro fun profesora de segunda etapa, que se chamaba, que equivalía ao que hoxe sería eso, e despois paseime ao instituto porque esa segunda etapa cambiouse a eso, non? E eu escribíme. E no medio seguín sempre estudiando e adaptándome ao que tiña que ser. E entonces podía dar unha resposta mellor nas clases, pero tamén escoitando o que traía e buscando entre todos e todas solucións a situacións que cotidianamente se dan. O sea que para ti la educación tuvo una buena evolución, ¿no? En tema de valores. A evolución dos valores dámoslle ás persoas. E se non é favorable, hai que pararse e pensar que estamos facendo. Pero somos responsables todos. Desde o alumnado, que tamén se dá conta, porque os alumnos non son tontos, non veñen aquí a buscar sabiduría, veñen aquí a buscar apertura de camiños á vida. E debemos promover esa intercomunicación tamén entre o alumnado e co profesorado. E se o profesorado perdeu valores, pois ten que pensalo. Pero por iso tamén sempre vai haber algún alumno que che diga: oiga, que eso non vai por aí ben. Ou tamén, na reunión de pais e nais co profesorado, que me parecen determinantes, e debería ser ademais coa comunidade escolar, non sei, creo que en Cambados non funciona, o Consello Escolar debía funcionar. Entonces, se algo falla, culpables somos todos e todas, desde, por suposto, máis os adultos. Eu, por exemplo, cando falan da xuventude, está perdida. Non, perdido estamos nós. A xuventude, como a toda a población, temos uns espellos. En quen nos miramos? Nos adultos. Ora, tamén a xuventude, na medida que vai evolucionando, ten que exixir. Desde a casa, desde o grupo de amigos e amigas, porque é máis difícil. Hombre, é todo máis fácil, por iso temos máis culpa. Si un centro de educación, un pueblo, unha asociación do tipo que sea, vai mal, culpables somos os que estamos aí. E como hai que? Pois hai que pensar que algo non funciona. E hai que buscar as causas e ir pa diante sempre, porque temos recursos para ir pa diante. E en este momento, a min, perderonse valores. Os valores están aí, os valores non se perden. Temos que pensar por que non funcionan. E somos responsables todos e todas, desde o pequeno ao maior, máis os maiores. A juventude é maravillosa. A juventude, fíjase no que facemos os maiores, que somos o espello.
pensemos que facemos os maiores e tamén os xóvenes exijámoslle. Pero a xuventú, ou eu me encontro toda estupenda, onte estaba en Santiago, iba a abrir a porta e xa te abro eu. Xa lle dixen gracias. Eu a toda xuventú, sempre me paro cos xóvenes e digo, madre mía, pero que me encontro eu todos os vos e vos. Es que é moi mala imagen, No, a imagen damoslle a nós. E vos tendes que participar nesta democracia dicindo, no, isto está facendo mal, nos vamos por aquí, porque evidentemente a miña vida dos 15, 16 e 17 anos ten puntos en común coas de hoxe, pero é diferente. Claro. Entonces hai que ir co tempo e exigir. Cando eu podíamos contar moitas cousas, pero cando papá e mamá me decían algo, eu tiña a información tamén dos meus amigos e do que facía noutras casas, e dicía yo, non. Por exemplo, chegar pronto a casa, non? Me gustaba a mí ir de disco e acababa de empezar, entonces razonárono, e eran momentos tamén así en donde, claro, o que decides das mulleres, a min, eu que era a maior e muller, nunca me prohibiron non salir, nin viaxar, pero tamén razonaba. Cando chegaba a Cambados, que eu estaba en Santiago, o mellor dicíame, bueno, vente pronto. E eu, vamos a ver, en Santiago tendes algún detective para seguirme, non sabedes a que hora veño, e ahora veño pronto. Eu son a mesma. Eso sigue pasando tamén. Sí, eso sigue pasando. Claro, e entonces papá dicía, bueno, pues ten razón, e xa está. Pero hai que decilo. Os pais non son dioses, nin hai dioses. Agárranse aos dioses, a xente agárranse aos dioses, cando non é responsable na vida cívica dos dereitos e os deberes. O importante é saber comunicarse. Relacionarse é fundamental. E comunicarse. É verdad que a miña... Eu agora valoro favorablemente, porque xa tantas veces mo din, a miña capacidade de relación, o que son, eu debo o que me facilitaron papá e mamá, meus avós, que tamén influíron, e toda a xente, os profesores determinantes, o sea, debeslle todo a todos. A vida é maravillosa gracias á xente que te rodea, pero tamén, na medida que vas pensando, debes formar parte dese grupo e ir a vida que tives que é diferente e mellorable, decilo. De feito, unha sociedade cambia pola xente xoven, polo que aporta esa vida que se ve diferente e que ven detrás e que ti lle diches o exemplo bo, diferente, vai a ser diferente, pero que sea bo. Que sea vos que veñen e que participen, que participe no programa escolar a xuventú. É que senón non ten sentido. Non ten sentido un programa escolar na que non participa quen vai a recibir. Eso non me vale. Que queredes? Pois isto outro, pois vámoslo facer. E despois exígese. Bueno, Carmen, ahora que sabemos un pouco máis da túa experiencia persoal e profesional, que axúdanos a entender un pouco mellor o contexto no que viviches, agora queremos centrarnos nun fenómeno que marcou profundamente tamén o entorno de toda unha xeneración, que é o narcotráfico. Como recordas aquela época dura do narcotráfico en Galicia e no teu entorno máis cercano? Vamos a ver. A palabra narcotráfico nos anos 70, 80. Se veía máis como un trabajo, ¿no? Que va, no, nos 70, na década dos 70, 80, era o contrabando, o extraperlo. Pensade que eu nese mundo que me movía, tamén de meus avós, da casa de meus avós, que había xente que traballaba ali na terra, no viño, tal. Pois escoitaba, coidado, que ese é un extraperlista. A mí tampouco me preocupaba que era eso, pero na medida que fun medrendo e escoitaba eso,
sabía que eso era malo, eu non sabía o que era. E o extraperlo procede dunha época permisiva, pensando nesa Galicia, ao lado de Portugal, e na posguerra, nunha ditadura férrea, horrible. Canto máis estudio, máis vexo que as ditaduras son horrorosas, en donde non había un sistema económico fluido, ni unha profesionalidade. Si aquí éramos 16 estudiando en Santiago, horrible. Imaginadvos o que melloramos, por favor, con dous institutos. Entonces, eu sabía que iso era malo. Despois, si vivín máis o contrabando de tabaco. E os que estábamos en Santiago, que nos reuníamos, porque o primer trimestre andábamos medio sabollados todos por ali e xuntábamos, non? Homes e mulleres xa, porque xa estábamos en pisos. E entonces decíamos, é que iso non pode ser, é que iso é malo. Pero claro, non salíamos de aí. Cando fomos conscientes de que eso agravaba, porque xa era moi evidente o contrabando de tabaco, a explosión de cartos fáciles que se generaban, e xa escoitábamos a xente daqui, decíanlle a papá, é que os teus fillos, eu xa ejercía, xa era profesora, os teus fillos estudiaron e que ganeu máis. Bueno, pero eu nunha clase a mellor escoitaba, profe, ganeu máis nunha noite que ti nun mes, seguramente. Aquelo, bueno, paralelamente, eu como persona que intentaba estar informada, porque eso sí, sempre quixen ser unha ciudadana onde estuvera informada e que os pueblos e as cidades eran diferentes, entran máis aires nunha ciudad, pero que todo foi mellorando tamén, non? Coa democracia, máis carreteras, máis... O sea, eu cando viña de Santiago aos 13 anos, viñamos nun coche que era de mercancía, de personas, e tardábamos 2 horas ou así en chegar aquí. Agora eu chego en 3 cuartos, non? O sea, que eso foi mellorando. Eso de agradecer. Pois estábamos, empezaron os roubos, o sea, o consumo de a década dos 80 ou 90, heroína, e, bueno, era unha incomodidade total. De tal forma que, claro, eu iba ás manifestacións, bueno, pois en un momento determinado, que era un clamor, viñas de... Eu iba a Madrid, por exemplo, que viaxábamos, porque eu, en canto terminei, aire, todo lo fundí en viajes, non? E decían, de Cambados, miraban os coches, narcotraficantes non era contrabandistas. Bueno, era horrible. Entre esa infravaloración da educación, porque se ganaba máis, o sea, se estaban poñendo no norte os cartos. Claro, había menos gente que estudiaba ya. Había máis absentismo, non, escolar. Ainda hai agora bastante, pero sí promoveu eses cartos fáciles o absentismo escolar. A infravaloración da educación e da cultura. Claro, porque os maiores aos pequenos decíanlle isto tal, moi máis fácil e claro, seguían o seu camiño. Como decías ti antes, de que os maiores siguen, os pequenos siguen caminos maiores. Totalmente. Os exemplos determinan. Non vale, ti non fumes, eu fumo. Non. Claro. Ti ves a túa nai fumando ou a teu pai e dis como me din que non. Ahora, o profesorado nas aulas tamén fai pensar. E eu recordo, cando empecé a traballar, que me dicían a nai, non lle dixas que non fumen, porque o meu fillo faiche máis caso ti que a min. E eu, pois ti verás o que faz, non? Entonces, eu era consciente como ciudadana do daño social que iso facía. E do daño social desde o punto de vista económico, desde o punto de vista da alteración social, porque empezábamos a estar enfrentados os que querían, os iban a comprar con 5.000 pesetas, que entonces eran pesetas, e claro, eu recordo que na casa, por exemplo, meu irmán decía, é que fulanito salimos e leva... eso, 5.000 pesetas no bolsillo. E claro, nos non podíamos, non levábamos eso. Primeiro, porque había un criterio para gastar. E segundo, porque eso non era... O sea, é anormal que un rapaz como vos ahora vaya con 10.000 euros, non? Ou con 1.000 euros no bolsillo. É anormal. Entonces, un bo día, pois que sempre falábamos e dixemos, hai que facer algo. E unhas nais... que xa morrera aquí xente, e eu ademais seguía a xente, bueno, as de Vigo, en Madrid, en outros lados, por Dios,
chamaronme. Chamaron a miña porta. E dixeron, mira, temos que facer algo. Eu agora son consciente de que eran nais con fillos afectados. Naquel momento non sabía. Non sabía. Si conocía algunha. Claro, pero todo empeoró cuando pasaron los contrabandistas a ser narcotraficantes, cuando el delito por el tabaco era el mismo que el de las drogas y pasaron muchos. E que o tabaco é droga. Sí. Genera adicción. E é a adicción aos cartos, é a adicción á nicotina, a todos os componentes do tabaco. O sea, o tabaco é malo. Sí. Bueno, é dañino, máis que malo, non peja, pero é dañino. E genera, todo na vida hai uns pasos, non hai un rascacielos e non hai o baixo o primeiro. É dicir, que vai generando un tipo de sociedade e, sobre todo, que eso non é solamente aislado, sino que é no mundo, e entonces o que se visibiliza máis é pois, o asentismo escolar, a falta de o priorizando os cartos en vez de o ser ou ter. E cando xa a infraestructura do contrabando, pensade que para levar unha caixa de tabaco que era máis que aquel caixón, para levar 5 caixas de tabaco necesitaban casi un camión, bueno, unha furgoneta grande. Pero eso todo, o mercado que genera, que promove e propicia as partes negativas sociales, está discurrindo para facelo de que forma o fai máis rápido, de quedar máis rico máis rápido, é mellor, non para eles. Sí. E involucran sempre os que menos saben. Porque, desde logo, a mí nadie me veu ofrecer de ser contrabandista. Sí, que é unha forma de aproveitarse tamén. Claro. Sí, aproveitábanse dos pequenos. Claro, é da ignorancia. Sí. Sobre ¿no? todo porque ti marchaste a Santiago, pero que decía antes, non todo o mundo marcha, por eso aproveitábanse da xente. É todo un círculo. Sí. Por eso, o que hai que decir, como a vos que tendes agora, esta posibilidade do instituto, claro, eu entendo que naquel momento, por exemplo, os que iban ao mar con papá, os mariñeiros, papá era o patrón, o armador e tal, ¿no? Os que iban ao mar con papá, os fillos non tiñan as mesmas posibilidades que tiña eu. Claro. Vale? Pero tamén é verdad que é un círculo, porque eu recordo que a mamá lle decían, e ti tes a mesma cociña, porque desde a tienda vías a cociña. Nós xa cambiamos cada ano. Entonces, os criterios e a valoración do que ti queres facer e ser gestiónase con economía, pero tamén con ganas de aprender. Somos responsables todos e cada un de nós en cada momento do que queremos, de que forma queremos estar no mundo, na vida. E esa forma de estar vais a proyectar a cada momento. Non, quen é máis responsable? Por suposto, os adultos, que marcamos un camiño. Si meu pai fora, en vez de ter o barco para ir á pesca, ou usara que lle ofreceron para transportar primeiro o tabaco e despois a sustancia que o mercado internacional di, huberamos tido a mellor máis cartos. E nós huberamos tido xa aí. E hoxe non estaríamos. Vamos, para nada. E meu pai optou por ir ao mar e facer un mundo. El falábanos do mar, falaba das cuotas, decía, isto ten que cambiar, non podemos coller un barco cheo de sardiñas, non nos pagan ben e tiralos mortos ao mar. Ese outro mundo, que nós temos esa riqueza aquí en Cambados, e papá formou parte de contarnos como a entrada na Unión Europea. Sodes vos os responsables de que teñamos un mundo mellor. Somos todos, pero analizando o que non se fixo, porque papá se decía, era un ministro de pesca de Andalucía, dicía, ese rapaz ten boa intención, pero non sabe. Hai que preguntarlle a xente que sabe. E quen sabe é a xente que está traballando. E o que, si teu pai ou tua nai está nunha profesión e non avanza, e ti ves que non avanza, debes decirlo. E desde logo hai unha cousa, nada no mundo se vai a salvar se non é a través da educación. Hai moitos aspectos que poden mellorar, como é que seas responsables e que dixas que se fajan institutos. Bueno, a pregunta túa, como me involucrei,
foi sendo, escoitando, informándome, sendo sensible, tomando conciencia, e cando as nais viñeron a decirme si lles axudaba a poñer os carteles, entrou o compromiso, porque esos son os pasos. Estar informada, escoitar e ser empatía, dicir, madre mía, pero estas mulleres que eu entendías, mais eu non son nai. Tomar conciencia de onde vamos así. E o tercer paso último é compromiso, dicir, con vos. E con vos non é agora pego cartel, sino agora que están facendo noutros sitios. En cada pueblo morría xente xoven, roubaba, morría. As nais e os pais non sabían a que médico levalo, porque iso non era gripe, non era... Entón, que estaban facendo no Grove? Que estaban facendo en Vila García? Que estaban facendo en Vigo? En Vigo xa nacera, Érguete. E entón o meu compromiso foi poñerme en contacto con todo isto. E deixei de estudiar, que estaba facendo na UNED outra carreira. Pero valeu unha pena, fixen socioloxía na calle. Teño sempre un interrogante encima da miña cabeza de se fixen ben seguir o camiño ou que pasaría con outro, porque a miña vida cambiou totalmente. Dou mil gracias á vida, porque creo que foi mellor o que collín, pero as dudas teño sempre. Bueno, hai que tomar decisións sempre. O sea, que... Cada día. E cada día hai que tomalas como se fora para ti. Como se quisieras resolver a vida de todo o mundo nese día, nese momento. E iso exige escoitar, prepararte, estar sempre, sempre atenta a todo o que pasa ao teu alrededor e no mundo e formar o equipo. Os equipos, os grupos, son os que buscan a solución da sociedade. Comprenderedes que isto foi no ano cando me chamaron as nais no 88-89, non existía a palabra narcotráfico. Cando fixemos a primeira manifestación en Cambados, as nais tiñan medo a poñer, dixeron, poñemos contrabando, non poñemos, eu xa sabía que eso estaba, pero oficializada esa palabra non estaba. Claro, porque nada estaba controlado por la policía ni nada. Nada. O sea que había medo. Total. Todo Pero estaba controlado. había medo, había enfrentamento, porque as nais sí sabían algunhas, a diferencia existe sempre de quen está máis probado. As nais, por exemplo, que ele sabía é que aquel fulanito está metido de fiesta, doulle algo ao meu fillo ou á miña filla. Consumían máis mulleres, homes que mulleres, pero mulleres tamén. A mí morreron alumnas aquí neste centro. Entonces, como sabían, estaban enfrentados. Decían, é que ese que está matando ao meu fillo. Sí, non se podía facer nada. E non podían facer nada. O Concello de Cambados, naquel momento, cando eu empecé a ir grupos nais, non querían que eu falara. Sabían. Eu, por outra parte, fun... De todo isto, contómolo ahora, pero naquel momento fun coarriada. Eu non podía non facer o que eu creía no resto da vida. Entón, eu creía que a pedagogía tiña que estar a da rúa, seguía preparándome a facer as clases diferentes, non podía despois non facer coas nais algo diferente. E entonces, cando nos dirixemos ao Concello, que estábamos locas. E eu, porque estaba solteira, doume por ali, ti, esta muller doulle por ali, como está solteira, abúrrese. Vamos, impensable. Claro, todo o mundo iba en contra porque era el trabajo de casi todo o mundo aí, non? Eu non sei, non hai estadísticas. Todo no, pero... Fomentaban o odio contra vos. Pois sí. Claro, nadie quería acabar con eso.
Nadie no. O sea, A- la gran mayoría. No, a ver, había, para min, eu contovos como eu veía, había unha maioría, o sea, había unha xente como a min dou a cara. E as nais viron a cara porque tiñan un problema na casa. Claro, E pero algúns pais. muchos por miedo tampouco saldrían a manifestarse. Outros quedaban en silencio. Non te metas neso, que vai a pasar. A min, Claro. hubo profesorado que me dixeron non te metas neso, nin deixes que veña nadie aquí a falar contigo. Pero como? Silencio por medo. E outros por aproveitamento. Desde en todos os sectores sociales. Había sectores sociales que querían os cartos desde o mundo do mar ao mundo da terra, a todo o sector profesor. Hubo de todo que, nese silencio, aportaron e inclinaron a balanza hacia ese mundo que non debería existir, que dispois, no ano 90, debido á Operación Nécora e a intervención de Baltasar Garzón como diputado, apareceu a palabra narcotráfico no Parlamento. Pensade que isto montamos Desperta, Cambados, que era unha ONG, e as ONGs aparecen cando os estados non funcionan. Porque van, igual que van a veces os centros de educación, fora da realidade. Hai un abismo entre o que a ciudadanía vive e quen o Estado, non? Pois o que hai que facer é escoitar a ciudadanía, que é a que está pagando os impuestos para que lle resolvan con ben a convivencia entre eles. Non se pode ter un Estado en donde non escoita e genera enfrentamentos. Entonces, naquel momento, os que gobernaban non escoitaban. Estábamos locos, nada. Pero sempre hai, en todos os equipos, xente que escoita. Sempre hai xente que ve o mundo de outra forma. E que pensa, si é desa forma tamén, claro. Entonces, bueno, pois fomos capaces, pero estou consciente de que foi pola responsabilidade social. Unha vez que a palabra narcotráfico apareceu no Congreso de Diputados, as ONGs deben desaparecer. Porque xa hai que exigir aos que están aquí. Vale? E eu pedía unha cousa pola que despois eu, bueno, moitos aspectos, non? De organizar a asociación, de estar en todos os lugares coa xente, de explicarlle que tiñamos que reunirnos cos dos outros lugares. Pois hubo un momento en que, porque era denunciando o crimen organizado, que despois de narcotráfico pasa a crimen organizado, porque o narcotráfico trae as consecuencias de matar o sea, dunhas sustancias que dañan, que non había información para decir en que aspectos dañaban, e aparte deso saltan como a barreira da legalidade e saltan en todo, non solamente en consumir pois tabaco máis barato ou coca máis barata ou heroína de outra forma, sino que saltan en toda a legislación e saltan en tráfico de personas, en tráfico de órganos, en todo. Entonces, ese crimen organizado síguese dando. Neste momento, e xa nós traballando nas ONGs, vimos que había un aspecto que o que generaba cartos, por exemplo, a partir do 93, chamémoslle narcotráfico, seguía de outra forma, porque eles buscan as cauces para seguir. Pero tamén había que evolucionar na información a ciudadanía sobre que causaba ese consumo. Por un lado, e tamén eses cartos fáciles que estaban eliminando a educación e a cultura e contaminando outros políticos, o sea, que pagaban campañas, e se ti pagas, exiges. Aquí sábese que cartos do contrabando pagaron campañas a partidos políticos. Vale? Entón, os partidos políticos, se ti lle pagas a campaña, despois non van a favorecer aos outros. Eso hai que ter cuidado, hai que sabelo. Sí. Hai moito que decir desto, non? Entón, había un aspecto que non se estaba traballando, aínda hai pouco que escoitei, e era a cura dos rapaces e rapazas que consumían e que na heroína, debido ao contagio,
derivou no SIDA, no VIH. Entonces, esos montáronse como chiringuitos, que chamarían ahora, como unha pandemia, en donde os derivaban a aquel lugar. En Villagarcía había un, aquí non. En Nograo había outro. Entonces, iban e cambiaron. Os que querían ir ali a que lle diran algunha solución, cambiaron pola metadona, que volva a ser outra cousa que genera adicción. Estamos falando dos anos 80 e tantos, 90, non? Sí, non fai tanto. Exacto, bueno, fai e non fai. Pero eu chegado ao 97, por exemplo, dixen, quieto, hasta aquí. É dicir, esos chiringuitos teñen que desaparecer. Quen está aí? Estaban psicólogos, estaban xente que nun momento como pandémico organízase para buscar solución da forma que sea, pero hai que buscar unha solución profesionalizada e mellor. É dicir, a xente drogodependiente non iba ao hospital. Non había un médico. Entón eu dixen, non. Eu quero que o drogodependiente vaya e haixa esa especialidade. Ven pola línea do SIDA, ven pola línea do seropositivo, ven pola línea de que ya haya dañado o órgano que fora. E non vayan a estes sitios a cambiar ao que consumían por a metadona, que eso non é solución. Aínda que eu, como seguín asistindo a congresos, hasta hoxe, sei que hai xente con metadona, polo menos prolongou a vida tempo, porque tamén a metadona iba mellorando. E tamén despois se lle foi facilitando sustancias desde esos chiringuitos, debido á presión que se facía, non? No Grove, por exemplo, creo que ahora mismo é un dos sitios que quixeron dar o paso. Fijadevos que eso pediron no 97. Que pasou? Aquí hubo un papel que os medios de comunicación tamén tuvo importancia, ou non. Que medio era o terceiro divulgador a nivel estatal? A Voz de Galicia, por exemplo, galego e a Voz de Galicia, non? E que pasou con ese medio? Pois ese medio tamén hai que estudiar. O sea, si informaba na primeira páxina un día, pero non se fixe proceso de investigación, porque eu despois puxeme en contacto con xente da facultad de periodismo, porque tamén foi evolucionando o mundo de educación e o mundo diversificouse o sistema universitario, porque cando eu estudiei en Santiago era o Distrito Único Santiago. A partir, non sei de que ano, pero do 80 e algo, 85, 86, pois foise a Universidade de Vigo e constituíuse a Universidade de Vigo e a Universidade de Coruña. Entonces, foise sabendo e mellorando, non? E ten que a sanidade pública absorbe isto. Por qué? Porque quenes iban a estes sitios? Os máis vulnerables, os que menos posibilidades tiñan, tanto en pasta, en diñeiro, como en saber o seu entorno familiar ou de parella ou como fora, non? E eran señalados, por outra parte, ou quedaban abandonados. En Cambados temos alumnado, fora alumnado, non? Que aínda están en período de recuperación. Outro paso que deron estas asociacións foi de que se incautaran os bens aos narcotraficantes, non? Os contrabandistas, bueno, entonces era narcotráfico, porque cando a partir do 93 xa é narcotráfico, legalmente, crime organizado, que se lle incautaran os bens. Por qué? Porque eran bens que foran a costa de vidas da xuventud, non? E do resto da sociedade. E iso lográmolo, Sí. Lográmolo. E temos un exemplo, e que esos, e para que foran esos bens? Eso foi a partir do 93. Para que queríamos esos bens? Para que redundara en máis e mellor educación.
en máis e mellor preparación do profesorado, porque nin do SIDA, nin dos efectos de ningún tipo de sustancia tóxica se formaba nos centros, non formaba parte do currículum escolar, e como estábamos amedrantados, o profesorado tampouco falaba, que poderíamos buscar información fora e vir ás aulas e falar, pero o profesorado tiña medo. Entonces, esa lei de fondo que se chama da incautación dos bens dos narcotraficantes, para que? Para máis e mellor educación, tanto, repito, na formación do profesorado como na mellora dos centros. Para a sanidade pública, que houbera médicos e médicas e profesionales sanitarios máis preparados e máis centros para atender esa xuventude que estaba tan afectada. E a familia, os pais e as nais, que en Vigo, por exemplo, hubo separacións en masa porque eu non é que este en contra da lei do divorcio, que estou a favor, pero non había acordo en como actuaba a nai e co pai. Entonces había que formar eso tamén. E paralelamente tamén a esa xente que iba mellorando en salud, porque claro, a salud depende do tempo que levaran consumindo ou da sustancia que consumira, pois se rehabilitara, se curara. Curar non se va a curar ao mellor, pero polo menos, pero tamén que tuvera a reincorporación aos centros de educación. E a maiores que houbera en certos lugares plazas para esa xente que se rehabilitaba. Un exemplo próximo é Pazo Ballón. Que eso tenme para outro programa, Ti estiveste no Pazo Ballón? Sí, claro, antes e despois. Ponme mala. Sí. Non estuve este verán, mala. Pero que quero resaltar, contovos outro día, pero si queredes, pero a cuestión é que Pazo Ballón, que era privado, pasou a ser incautado, porque era como o referente que todo, o sea, o que conocía todo o mundo. Entonces era importante ter ese referente moi visibilizado, non? E cando se vendeu, cando incautouno por intervención de Baltasar Garzón e outro xuez que despois deixou porque estaba amenazado tamén, o xuez, aquí estaba todo o Dios amenazado, non? E pois que esas plazas primeiro pasou a xestionar a Audiencia Nacional, non? E despois da Audiencia Nacional estuvo un tempo, xente de Cambados estuvo dirixindo eso, recollían as colleitas, pero xa tiña, debido a esa lei de fondo, que unhas plazas quedaran para que traballaran ali xente en proceso de cura. E cando se vendeu, que iso foi no goberno de Touriño, 15 anos, creo, pois a empresa privada que o comprara tuvera sempre exigíase isto. E iso parte desta lei de fondo que pedíamos de incautación de bens. Actualmente hai como, me parece que son 10 ou 15 plazas para que na época da vendimia teñan preferencia a xente que se está en período de rehabilitación. E iso hai que exigilo. Hai máis. Comprou no Pazo de Albarei. Condes de Albarei, perdón. A bodega Condes de Albarei foi a que comprou isto. Habría moito que decir. Moito. Co que estou de acordo e en desacordo en moitas cousas porque non estamos vigilando eso, a cidadanía. E hai a capacidade de produción, un tanto por cento, tamén ten que pasar para isto. Pasa. Esta lei de fondo en donde se recollían eses cartos para mellorar eses aspectos que vos dixen, tamén o tempo libre da xente xoven. Que fai a xente xoven no tempo libre? En Cambados, cando empezou todo isto, non había ninguna biblioteca. Moi relacionado está o mundo do cine. Se vos virades a película Barrio, vese perfectamente un momento moi determinado. Hai moitas, podría vos citar moitas, non?
E non había biblioteca e acusaban aos xóvenes de que non lían. Pero isto que é? PAF e discotecas. Non estou en contra da diversión, pero ten que haber alternativas, porque hai xente que non. Eu tiña compañeiras e amigas, xa no meu tempo, porque xa se consumía tamén, de que non lle gustaba ir a escola. Bueno, quen aproveitou? Sabedes que o Ayuntamiento aproveitou esta lei de fondo? Dos que eu conozco. Pontevedra. As noites alternativas, en donde se podía xogar o fútbol, o baloncesto, mentre os outros estaban na discoteca, por exemplo, ou no PAF, ou en donde consideraran. As noites alternativas. Quen máis o aproveitou foi o Concello de Pontevedra. Neste momento a lei de fondo sigue. Sí, bueno, Divúlgase. Vos sabedes eso? No, pero non o sabíamos, claro, foches ti a primeira en contárnoslo. Vale, pois eso hai que exigirlle aos concellos. Sí. E hai que exigirlle, porque sabedes que pasou con moitos coches e moitos barcos e moitas cousas que colleron? Pudríronse. Sí, quedaron... Pudríronse porque non se lle dou divulgación suficiente. E por que se oculta eso? Porque teñen relación co crimen organizado. Porque se me tocara a min facer a subasta, había dar ben divulgación. E o papel dos medios de comunicación, porque Voz de Galicia non anunciou máis eso. E o Faro de Vigo, e o Correo Galego. Porque había algo detrás. Por non queren. Tan compradas, non queren. Porque había algo detrás. Porque o que había detrás é que o goberno correspondente da Xunta de Galicia, cuyo presidente era... Camiño. No. Non. Quen foi o último presidente da... Feijóo. Feijóo. No tempo de Feijóo cambiouse toda a tecnología, toda, da Voz de Galicia e puxo tecnoloxía punta. Había un programa que estaba participando feito pola Voz de Galicia, non? E hasta o sacaron, porque levaban a 4 do partido e a un que discrepaba. Claro, este que discrepaba fixo saberse eso, non? E entonces subvencionouse toda a publicidade do que se facía, douselle a certos periódicos que se sigue facendo eso, Por lo tanto, que pague sigue estos señores calados. A tecnología tan punta que a Arteixo, onde estaban os talleres da Voz, que o sacaron de Coruña para Arteixo para que fora máis e mellor local e espacio, viña a imprimirse pois periódicos como El País, por exemplo, que viñan a Galicia, imprimíanse de Galicia. Vos pensade que cousa? Viñan a Galicia, imprimíanse en Galicia, levaban a publicidade tamén de Galicia, por eso tamén estaban contaminados, chegaban a Madrid, distribuíanse por todo o Estado e despois volvíanos a mandar aquí. Por exemplo, o suplemento do País, que eu compraba os domingos, imprimíase en Galicia, marchaba para Madrid. Para ver que cousa tan loca. Anormal total. Por lo tanto, isto por que non se sabía? Nos 25 anos da Operación Nécora na Facultade de Periodismo, que nos fixemos un acto, eu como membro da Fundación Internacional Baltasar Garzón, porque isto todo está sin saber. Pois o periodista Luís Pousa explicounos perfectamente o que facía os xornais do momento. Poñíano na portada, vendíase moito porque a xente quería saber que pasaba e quenes estaban metidos ou non metidos, e ao día seguinte xa non se falaba. Cando non hai un proceso de investigación, non hai un seguimiento, repítese e non se aclara, e enjáñase vos a vosa juventud dicindo cousas que non son certas. Como non se vai a saber isto? Como é posible? Eu, cando o alumnado me dicía, profesora, aquí xa, porque eu traballei pouco a prensa na escola tamén, dentro de o que era actual, non? E cando me dicía, profesora, se ti souberes que está metido, hasta que descubrimos as fotos, que eu pensei que me daba un ataque de que fora verdade aquilo, porque imaginadevos se os exemplos arrastran, como, o sea, vamos a ver, cando vos dicía o dos pais que fuman e os fillos non, a quen lle fan caso? Mais aos pais, a nai ou o pai. O exemplo arrastra. O exemplo dunha persona que rige un grupo social como é un partido político que ten que existir nunha democracia
e teñen que existir a que representen a toda a ciudadanía, todos, e todos temos o mismo dereito, pero os deberes é de ser exemplares e de ir por diante explicándonos que saben, tamén debemos elixir os que saben máis. É mellor en todo o espectro social. Non sei se vos contesto para libros. Sí. Tendes moito nas mans de prepararvos ben. Pensade sempre o que heredades, que hai que melloralo e que tendes que seguir facendo un mundo mellor. E mellor non está a través do crime organizado. No, claro que no, eso... ¿Tú crees que eso ya, el tema del contrabando y lo que nos dijiste, disminuyó o sigue habiendo, pero no se... Se oculta. Claro. Sí. Vai cambiando. O crime organizado vai cambiando según o momento político, como lle favorecen ou non, social, que non son tontos, que nos dirixen todo ese mundo. E vou vos dicir unha cousa, que eu a primeira vez que escoitei pareceume unha locura, pero comprobo que é verdad. Ese mundo vai a seguir existindo. En nós está querer pertenecer a ele ou non. E como? Preparándose e optando por que papel quero xogar eu no mundo. Claro, desaparecer non vai desaparecer. No, para nada. De feito, pasaron de heroína, cocaína, ou isto, ou outro, imaginado. Sempre vai haber algo novo. Sempre vai haber. Pero porque tamén é moi difícil paralo. O sea, non é difícil, pero a xente non se atreve. Claro, es el dinero fácil y siempre va a haber alguien que lo vaya a intentar. Claro, eso é o que nos fan ver a nós. Claro. Que pode separar, pero que mellor non o toques, non te metas con esos, que aínda che van facer algo, tal, non sei que, e deixos estar e ti viva a túa vida, fai o teu e non te metas na vida dos demais. É o que nos tratan de explicar. Pero, bueno, moita xente sabemos que o fan mal, porque nós aquí os tres sabemos que o fan mal, e o profesor e ti tamén sabes que o fan mal, pero non... Ti meteste aí, pero nós os 4 non nos metemos aí porque eso non o fagades, eso tal... Pero vos tendes que pensar. A capacidade de pensar é personal e determina o grupo. Pero, así como eu, nunca me encontrei desde no espectro escolar e no espectro social, non encontrei unha persona que non me entendera. Sempre encontro en todos os grupos alguén que me entende. Por lo tanto, é animoso e tiras pa diante. Porque eu planteome, en que lado? Claro que é máis cómodo Deixalo estar. Pero que é mellor? Eu quero vivir nese mundo? Ese é o que me digo. En que mundo quero vivir eu? E eu creo que desde en todos os espectros sociales hai personas que o entenden máis e mellor e cada unha ten un papel na vida. Pois eu teño o papel de entendelo desde a educación, o outro, a nai que tiña o fillo afectado e que xa morreu, sigue pensando que ten que colaborar en contarlo á veciña. Importante. O fillo da veciña terá que enterarse de por que está ali a veciña ali e contárllelo e dicir, ostra, que me pode pasar a min. E a solución unha persona pode ter, pero ten que irradiar para formar equipos. O importante é formar equipos. En equipos non hai medo. En equipos non hai medo e aprendes máis, é mellor. E resolves máis, é mellor. É como compartir. Cando compartes a alegría é máis entre todos. Igual a tristeza. Se a compartes, repártese e tes menos. Sí, claro. Claro, contagia. Exacto. Por lo tanto, non é a disculpa de que a min me din e a min non. É o estar informado e o intentar facer as cousas, eso sí, pacíficamente. Tamén, non? Polo diálogo, a información, a formación. Mira que isto levanos por aquí. Sempre buscando, e a xente, a ciudadanía, entendio. Eu pasei no mal, teño que dicilo. Pero sempre me sentín ben. E por xente anónima cando me dicían, sigue. Que te entendo? Eso era un impulso grandísimo. Grandísimo.
E ao mellor non conocí eu ni a esa persona. Sí, bueno, pero unha sonrisa sempre che fai. Exacto. Te satisfacía como persona. Tiras pa diante. Exacto. Sí, sí, sí. Sempre, e en este pueblo, tamén hubo quen me pintou a casa, en fin, cousas que... Pero Claro. foron máis os apoios favorables, sociales, da miña valoración, xunto coa miña valoración de ciudadana do mundo, que é o negativo. ¿Sientes que te intentaron sabotear alguna vez? Que? ¿Sientes que te intentaron sabotear alguna Sí. vez por...? Claro. Sí, sí, pero non a min sola, sino a Claro, máis xente, sí. e como ao falar, ao relacionarte, enteres todo o que pasa, é máis a forza de querer chegar a un mundo mellor que todo eso. Claro, igual que a muchas madres que sus hijos consumían, intentaban sacarle ese mundo, pues tamén lo mismo. Vale, entonces eu, bueno, pois isto levoume ao Foro Mundial de Educación, non? Levoume a Argentina, a Uruguai, a Colombia, que sei. Sigo, porque os que teñen os cartos van a intentar algunha xente faino ben, os que queren facer mal, máis. Ora, vou dicir unha cousa. O determinante é estudiar. Mais é mellor. Seguir estudiando sempre. Conocendo os dereitos que tes e os deberes. E, desde logo, non olvidarse nunca desa entrega dun mundo mellor. E rentabiliza máis, eso é científico. Unha persona preparada, informada, concienciada e comprometida rentabiliza máis o que volvo a explicar en diñeiro, 1 euro a 100. O que a un do crimen organizado que sigue, que temos que saber que sigue, e que con tráfico de personas e con tráfico de órganos de nenos e con catapultar gobernos democráticos, sigue, o crimen organizado sigue. E repito, como persona e como grupo social, rentabiliza máis a xente digna 1 euro, os outros teñen que facer 100. Porque o que sabe, sabe para todo. Debemos aplicar eso. De 1 a 100. O sea que non sei a donde vamos con ese mundo. Queremos chegar pronto a donde? Eu quero chegar con todos e con máis, que non me estorba nadie. Que o puzzle humano é maravilloso e que cheguemos máis igualitarios. E para eso está a educación cada día con dereitos e deberes. Cando vos din, non estudiades, xa desconfiade. Tú, Carmen, ¿qué mensaje le darías a una persona que a lo mejor tiene ahora mismo 28, 30 años y que a los 18 decidió ponerse a trabajar porque los estudios no es lo suyo y tiene un pensamiento de volver a estudiar, pero siente que ya no es el momento? Sempre se pode volver. Para ti siempre, da igual la edad, siempre hay que, Da hay igual, que da ampliar los igual, conocimientos. da igual. Traballar tens que traballar, Eu viña a clase, traballaba, a riqueza do que eu facía, de como me preparaba despois na reunión, sino que, bueno, deporte, fotografía, me gustan moitas cosas, E desos grupos redundaban no ben desto. Estudiar cada día e sempre. E traballar con dignidade tamén, que traballar, porque tens que eu, vamos, mis padres me dixeron, non nos fai falta o teu, pero espabila. E espabilei. E viaxei e invertindo todo en seguir preparándome e seguir... Eu veño ahora de Vietnam e de Camboya. Por cierto, quero acordarme das vítimas dos trens respectivos ou de todo o que pasa malo no mundo, non? Porque no tren de Córdoba eu hai un mes viña. Estuve ali con mulleres valoradas polo mundo. Quero decir, e non hai que preparar máis as mulleres? Sí, as mulleres, vamos, é que eu nunca vivín esa desigualdade na casa. Empecei a notar a desigualdade cando traballei con algúns homes tontos. Os listos unes ás mulleres, porque
formamos parte do mundo, a mí non me estorba nadie. Que se é feliz todo o mundo. A xente que é feliz aporta cousas boas. Quen aporta o mal? A xente que está tocada. Mal. E xa para ir... Sí, que estudien sempre. E que se traballe, que xa haxa tempo para estudiar, para traballar e para divertirse, estar cos amigos, cos veciños, coa familia. Hai tempo para todo. Claro, es que mucha gente tiene miedo a qué le dirán por tener una edad así. Nada. Hombre, eu onte en Santiago cruceime unha veciña que iba para unha clase senior da universidade. E esa señora ten por 70 anos, Claro, nunca hay que dejar de aprender, ¿no? Nunca. Cada día aprendes unha cousa Cada nova. día. Nunca te acostarás sin saber unha cosa máis. Hombre. E bueno, para ir despedindo, que mensaxe che gustaría transmitir á xente xoven, como a nós? Por Dios, que vivades. Que vivades que a vida ten pros e contras, pero é unha maravilla vivila. E sempre facendo ben. Sempre. Si che fan mal, non fagas o mismo se non estás que estás criticando. Facer sempre, prepararse, ese é o fundamental. Cada día, é sempre. Ser os mellores profesionais no mundo que estedes. E disfrutedes da vida, que é preciosa en todos os aspectos, en todos. Preciosísima. E a última pregunta de todas. Que valores crees que non deberíamos perder nunca como sociedade? Ai, mi madre. Hai moitos, pero... Pois a empatía, Respeto, ¿no? a solidaridade, o conocer os dereitos humanos e os deberes. Claro, porque Eso é fundamental. agora non se informa moito a xente da nosa edad. Hai moita xente maleducada. Para o noso punto de vista, cada vez os nenos pequenos, ao mellor é culpa nosa, son máis maleducados ou... Eu non creo eso. Son más rebeldes. Sí, Son diferentes. Pois, co exemplo e coa formación que vayamos tendo, decide yo. E non hai nadie que non escoite. E, desde logo, pensade que si deixamos ir ese mundo por aí, vamos a encontrarnos ese mundo. Queremos eso? No. É fácil. Pero hai que estar formados. É importantísima a preparación personal e a vez os equipos sempre de boa xente e pensar en facer sempre o ben. O ben genera ben. A violencia genera violencia, non leva a ningún lado. Sempre preparados, con horizontes amplios, facendo en que punto que estes que che toque o mellor posible e transmitindo que queres un mundo mellor. Pues muchas gracias por tu mensaje tan bonito y también gracias por venir a nuestro podcast, el primero que hacemos. Pues nada, hasta aquí el podcast. Despide, Marta. Bueno, eu solamente vos quería dicir unha cousa, que ahora mismo, a pesar de estar metido como queiramos, que eu estou na divulgación dos dereitos humanos e da xusticia próxima e universal. Creo que sin xusticia, sin un sistema judicial humanitario, digno, non hai paz no mundo, non hai convivencia. Así que, os que queirades axudarme, aí vamos. Nós sempre estaremos contigo. Gracias, Carmen. A vos. E gracias tamén a que non nos escoitan. Hasta a próxima entrevista.